Ola, que tal, como están? Nos preparados para abrir un día máis a tertulia. Hoxe falamos, por suposto, do que se agarda da comparecencia de Rajoy ante o Pleno do Congreso para abordar a situación política e a situación económica e para dar a súa versión das últimas informacións relacionadas co caso Bárcenas. Será o 1 de agosto ás 9 da mañá e xa sabemos que nesa comparecencia o PSOE pedirá a dimisión de Rajoy. Os socialistas manteñen a ruptura de relacións co PP e anuncian unha acción conxunta en toda España para chegar ata o final no caso Bárcenas. Ese será hoxe o noso primeiro asunto, pero hai outras cuestións das que queremos falar en clave máis galega. Están as eleccións á presidencia da Confederación de Empresarios, eleccións con polémica e cun único candidato. Está o recurso que se vai presentar contra a decisión de Bruxelas de exixir a devolución das axudas do tax leaks do sector naval. Está a celebración do Día da Patria, o 25 de xullo, que BNG, Anova e Compromiso por Galicia festexarán por separado. Hoxe están connosco na mesa do faladoiro para falar de todos estes asuntos a profesora de Dereito da Universidade de Santiago, Alba Nogueira. Que tal, Alba? Benvida un día máis. O exdeputado do Partido Socialista, Xavier Carro. Que tal, Xavier? Hola, benvido. E o diplomado en Relacións Laborais e Informático Ramón García Argibay, que é concelleiro do Grupo Mixto en Ames. Que tal, Ramón? Hola, moi boas. Benvido un día máis. Bueno, pois empezamos, confirmada a comparecencia de Rajoy pro 1 de agosto na sede do Senado, porque a do Congreso está en obras. Di o PSOE que, en todo caso, a moción de censura está aínda en riba da mesa e que é un instrumento que se pode utilizar pois en función de como evolucionen os acontecementos, e hai quen defende entre as filas socialistas que se presente igualmente esa moción de censura. É o caso do líder dos socialistas madrileños, Tomás Gómez. Bueno, ese día 1 de agosto falará Rajoy da situación económica e da situación política, e falará, ten que falar do caso Bárcenas, e o día seguinte pois virá xa a Galicia para pasar 2 semanas de vacacións en Ribadumia ca súa familia. Bueno, a pregunta que vos fago é: mellor comparecencia que moción de censura? E, en todo caso, que agardades vos dese pleno? A ver, Alba Nogueira, por exemplo. Ben, eu agardar non agardo moito. A verdade, o que sí que respiro con alivio, porque eu pensei que teñan a Rajoy criofilizado como a Walt Disney, e vexo que non, que estaba vivo e que, ademais de ver o tour, pois ten tempo para facer algo, aínda que sexa xa o 1 de agosto, daralle tempo a ensayalo e terá menos problemas. E faltame algún tema, porque vai falar da situación económica, política, falta relixiosa, e algunha outra máis, casi, porque metendo temas aí para ocultar o caso PP digamos, de financiamento ilegal e os pagos... Non caso Bárcenas, caso PP, vexo que eu chamas. Creo que é bastante evidente, é dicir, para ser caso Bárcenas tiña que ser un caso que só afectara a ese señor e digamos que fora exclusivamente a cuestión do enriquecimento ilícito de Bárcenas, pero eu creo que toda a trama de pagos ilegais e as conexións de empresas financiadoras do PP máis ben o que revelan é eso, aparentemente unha trama de financiamento ilegal do Partido Popular, e precisamente por eso se lle pide a comparecencia. Se lle pide a comparecencia porque Rajoy coñecía, dirixía o partido, cobraba desas empresas que sostuveron os éxitos electorais e que, no fondo, é un gran tongo electoral, é dicir, que un partido electoral gañe sostido coas fondos das grandes corporacións que controlan este país e que ademais non lo confirma a propia recepción a semana pasada de Rajoy dos 35 grandes empresarios, e que parece casi como de darlle esas grazas despois de revelarse que están todos prácticamente nos pagos, pois a continuación os recibo e lles dou uns bombóns para darlle as gracias, non? É dicir, que a mí me parece certamente escandaloso e que teñamos que esperar hasta 1 de agosto, pero bueno, eu creo que a situación para Rajoy é insostível neste momento e internacionalmente se está vendo como unha situación, digamos, moi pouco defendible e, desde logo, éticamente moi reprobable, non? Alba non agarda gran cousa desa comparecencia de Rajoy. Xavier Carro? Bueno, eu sempre agardo cousas inmensas de Rajoy, non cabe dúda. Non, eu penso que Rajoy o que pretende, efectivamente, é convertir ese debate en outra cousa, non? Convertir o debate que reclaman os cidadáns e a oposición, convertilo pois en un debate quizás sobre a economía, quizás sobre o emprego. Diti que en calquera de seus campos tamén o ten bastante mal, entón eu non sei moi ben como se vai a salvar. Parece que... Falará de brotes verdes. Sí, parece que a EPA deste trimestre pois mellora un pouco e sustentará pois a súa xustificación da economía nos datos da EPA, que en calquera caso tampouco van a ser a panacea ni a solución de nada, non? Eu creo que, como decía Alba Nogueira antes, efectivamente a foto da Moncloa, onde o mesmo día que se lle pide
con firmeza por parte de toda a oposición que compareza no Parlamento e que el se nega e que se fala da posibilidade dunha moción de censura, o mismo día, pois el pasea polos xardíns da Moncloa xustamente cos donantes desa caixa B, non? Parece como se estuveran trazando a estrategia, entón non sei moi ben se vai a comparecer Rajoy ou se vai a comparecer os empresarios que ali estaban xunto con el, non? En calquera caso, eu creo que teno moi difícil esa comparecencia, porque, bueno, afirmou con rotundidade en xaneiro ou en febreiro, pois que el nunca cobrara diñeiro negro, nin nunca tal, e, bueno, pois todo eso está caendo, non só porque o diga Bárcenas, porque o dicen os informes policiais, porque dicen as probas periciais, bueno, aparte de outras cousas que a mí me parecen alucinantes en este caso, e é que a día de hoxe, e despois de meses que levamos investigando a Caixa B do PP, pois a Xusticia nin a Policía non foran a mirar aínda, non foran a rexistrar o sitio onde debe estar a Caixa B, que é a sede do PP. Non? Me parece que hai accións xudiciais que deberían de estar de terse feito xa e que, bueno, que se están demorando, non sei se por un criterio, desde o meu punto de vista, discutible do propio xuez ou porque a Fiscalía pois está de alguna maneira dirixida polo goberno, pero si me parece que hai accións xudiciais que terían que estarse facendo que non se están facendo, e me parece que, no fondo, todo parece unha estrategia levada pois a facer verdade os mensaxes que Rajoy lle dicía a Bárcenas, non? E aquelas promesas que lle foron a facer a Bárcenas á cárcel, non? Ti non fales, entonces... Crendo a Bárcenas. Claro, a túa muller non irá á cárcel e, además, cesaremos a Gallardón. Por certo, Gallardón xa dixo que deixaba a política despois de tal, o mellor é que algo deso hai, non? A ver, Ramón, dime que non concordas con Alba e con Xavier, a ver. Non concordo en parte das cuestións que din tanto Alba como Xavier. A ver, en parte. Vamos a ver, en parte sí, con matices, vamos a ver. Rajoy é unha persoa que normalmente marca ben os tempos. E esta vez... O sea, deixos apodrecer os tempos. E esta vez eu creo que se equivocou. E eu creo que se equivocou negándose a comparecer ata que o Partido Socialista e a oposición en xeral o amenazaron pois con esa moción de censura, non? E eu creo que a decisión de Rajoy chega tarde, e chega tarde fruto pois desa consideración que, bueno, desde o punto de vista da trayectoria política do Partido Popular, en este caso de Rajoy, pode incluso extrañar, porque é o que debería facer no seu momento, e para tallar todo o problema que se lle venía encima, que non é pouco, pois debería comparecer xa a petición propia incluso antes de que o Partido Socialista e os demás membros da oposición firmaran aquel documento ou manifestaran a súa intención de presentar unha moción de censura, que, por outro lado, moción de censura non iba a valer absolutamente para nada, porque a maioría absoluta do Partido Popular é evidente, a máis alta que estuvo nunca na Cámara. Tú máis Felipe con 202 diputados. Bueno, me refería á maioría absoluta do PP alcanzada ata agora na Cámara do Congreso, non? O que non me concorda a mí moito é a forma de actuar do Partido Socialista, e o que non me concorda a mí moito é porque se está chegando a esta situación. Evidentemente, non se trata de utilizar itumais ni moito menos, pero a realidade política, o que nos deixa a evidencia da clase política agora mesmo, e a mí non me gusta falar de clase política, pero neste caso parece que todos os indicios van a que sí hai unha clase política, é que todos os partidos están inmersos nunha situación de financiación preocupante e ilegal. E digo isto porque fai pouquiño Converxencia e Unión, por exemplo, se acaba de coñecer unha sentencia onde se recoñecía que lle pagaran 5,1 millóns de euros unha empresa ferroviaria, neste caso, vamos a dicir o nome, porque total se fixo pública e non estamos dicindo nada que non este nesa sentencia. A actividade que está tendo o Partido Socialista, por exemplo, en Andalucía, co caso dos ERES, onde hai máis de 1.000 millóns de euros, estamos falando de unha cantidad moi importante, non son 1.000 millóns de pesetas, son 1.000 millóns de euros. Moita xente ten problemas para saber cantos son, eu tamén, teño que coller a calculadora para saber canto é, non? E entón, o que me sorprende a mí, tanto do Partido Socialista como de Converxencia, como do resto do arco parlamentario, é que, en vez de intentar chegar a un pacto, por exemplo, e sentarse todos os partidos políticos dunha vez para fixar cales son as bases de financiación dos partidos políticos, se están dedicando a facer política burda que fai daño a toda a clase política. E
lle fai daño ao PP, lle fai daño ao Partido Socialista, lle fai daño á Converxencia, lle fai daño a todos os políticos que están agora mesmo, a todo o arco político, a todos os partidos políticos. Incluso algún partido que ao mellor non poida ter indicios de financiación ilegal porque non se coñecen, porque non gobernou, etc., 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 tampouco lle beneficia para nada, porque ao final meten a todo o mundo no mesmo saco e ao final o todo pola parte. Entón, creo que se están equivocando todos rotundamente neste sentido. En canto ao tema de Rajoy, evidentemente, ten unha papeleta complicada. Desde logo non creo que a comparecencia vaya a falar moito, que ao mellor sí, da economía e do emprego, porque, primeiro, non está en moi boas condicións de falar de economía e do emprego, porque a situación é a que é, e segundo, porque é unha comparecencia para o que é, e a comparecencia vai ser todos a unha contra Rajoy, como se fora o único malo deste país, como se fora o único, en caso de ser certo, porque aí poñen a palabra presuntamente. Non hai que olvidarnos de que quen está na cadea é Bárcenas, non está nadie do PP, e quen está facendo unha serie de acusacións... Do PC? Non, me refiero do PP que está acusados, ahora mesmo estamos sendo por Rajoy, estamos sendo, bueno, ex-tesoreiro. Bueno. Por lo tanto... Faltaba que seguira sendo. Claro, por lo tanto... O número 3. O número 3 do partido. Sin disculpar a ninguén. O que hai que darlle a credibilidade que hai que darlle. E o que hai que facer é, bueno, a palabra presunta hai que poñerlo aí. Non se pode decir agora mesmo porque haxe unha persoa que este declarando e que haxe aportado uns papeles que podan ser ou non válidos, que podan ser ou non originales, que sobra que dilucidar todavía, que ainda non está dilucidado. Eso non quere decir que os indicios sean os que son. Eso non quere dicir que haxa xente indignada. E a mí me consta que no mesmo Partido Popular, nas bases do Partido Popular, hai xente que está indignada. Por qué? Porque resulta que había xente, presuntamente, que parece ser que hai alguén que di que cobraban as cantidades en dinero B, que xa tiñan unhas nóminas considerables, mentras que outros afiliados ao Partido Popular están pagando certas cuestións. Pero eso pasa en todos os partidos políticos. Entón, eu creo que o mensaxe que había que mandar a partir de agora, independentemente que a comparecencia é sana e conveniente, e eu creo que xa debía haber aceptado fai tempo, o que hai que mandar é un mensaxe distinto. Vamos a deixarnos de ser hipócritas, porque isto é unha cuestión de hipocresía política, e vamos a poñer as bases para que o sistema de financiamento e de financiación dos partidos políticos se poña blanco sobre negro e se faga en serio, porque senón volveremos a ter casos como os de ahora, como os de Filesa, como os de Malesa, como os de Estadio Sport, como o Boletín Oficial do Estado, como Roldán, como Sere e como o caso Bárcenas. E, por lo tanto, eu creo que a xente que ten memoria, ou temos memoria, estamos xa fartos de andar sempre con estas historias e o que queremos é unha cuestión transparente e onde dicimos, pois eu se fago unha donación a un partido político, chámese como se chame, pois terá que ser dentro de uns límites ou non. E iso eu creo que é a verdad, a raíz do problema que ten afectado agora toda a política nacional. A ver, Alba, Xavier, bueno, vosotros queredes falar, a ver. Mira, vamos ver, hai dúas cousas, digamos, con respecto á argumentación del, e son desplazar, digamos, o eixo da reflexión cara donde eu creo que non é importante. A min, dame igual si María Dolores de Cospedal, un amante do luxo, e cobra 200.000 euros ao ano como está cobrando. Me parece un despropósito, pero eu creo que ese non é o debate político. O problema é que o Partido Popular quere centralo neso, en que había xente que tiña soldos máis elevados do normal e que, bueno, que teñen moitas responsabilidades e es aí, digamos, é polo que cobran. Eu creo que o problema non é ese, o problema é a orixe deses cartos. O problema é que, si Iberdrola, Fomento de Construcciones e Contratas, Ascoplowitz, Amancio Ortega, están financiando ao Partido Popular, están financiando con cantidades inxentes que permiten que un señor teña 42 millóns ou 43 millóns de euros nunha conta, quere decir que o Partido Popular levou moito máis que eso, aparentemente. Bueno, pois, se iso está sucedendo é porque saben que a través diso consiguen o control do BOE. É dicir, que Fomentos e Construcciones de Contrata e o que salía con respecto ao financiamento ilegal do Partido Popular en Galicia, hai, digamos, unha coincidencia nas datas dos ingresos con adxudicacións no DOGA de obra pública e de moitas concesións a esas mesmas empresas. E a min eso me parece grave. E por eso non todos os partidos políticos, que o segundo eixo da reflexión, son iguais. Porque a capacidade e o plegarse aos intereses das grandes corporacións non é algo que fagan todos os partidos políticos. E entón, gobernar ao servizo das grandes corporacións é algo que fai o Partido Popular, pero que non se lle coñece
que o BOE se manipule, ou o DOGA, no seu caso, se manipule desa maneira ao servizo de determinados intereses por parte de outros partidos políticos. Entón, eu creo que ese é o fondo do debate, e o Partido Popular, intelixentemente, quere desvialo a si o caso Bárcenas, si era un chorizo e si lles roubou moitos cartos cando eles confiaban en eles. E para min ese non é o problema. A ver, Xavier. Sí, eu creo que vou empezar por isto xustamente, non? Claro, hai interese en que sea o caso Bárcenas, eu concordo que é o caso de financiamento ilegal do PP, non? Porque claro, agora parece, o sea, vamos a ver se facemos un pouco de memoria, Bárcenas era o tesoreiro do Partido Popular desde fai 20 anos, non é está no Partido Popular desde fai 20 anos na dirección do partido, primeiro xerente e depois tesoreiro. Nombre de tesoreiro Rajoy, non o nombra María la Cantaora, ni la Unión Europea, ni o nombre Rajoy, non? E pasa de gerente a tesoureiro, o sea, aumenta as súas responsabilidades con Rajoy, por lo tanto é o número 3 do Partido Popular. E resulta que agora, despois de que este sistema de financiamento ilegal ven funcionando no Partido Popular desde naseiro, diría máis, desde os tempos de Franco, porque o Partido Popular é o herdeiro do franquismo neste país. Sí. Home, nada menos que o ministro de Franco foi o primeiro secretario xeral da Alianza Popular. Non ten que ver, hombre. Non, ten que ver un cego. A ver, déxame acabar. O neolítico, non? Eu non te interrumpín, deixate falar todo o tempo. Con cordialidade. Con cordialidade. Unha pequena interrupción. Pero non me cortes, non pasa nada unha intersección, pero non me cortes o argumento. Bueno, aquí diricho eu o debate, sabes que somos moi permisivos, así para darlle vidilla. A ver. Insisto, o Partido Popular desde o franquismo hereda o aparato do Estado e non só a ideoloxía do franquismo, que se pode ver claramente na lei Wert, na lei de educación que acaban de sacar, senón que tamén o aparato económico do franquismo, que son estas mismas grandes corporacións que estaban outro día co presidente Rajoy na Moncloa, non? E, polo tanto, cando o Partido Popular goberna, ten unha actitude como se España fora da súa propiedade, como se fora a súa finca. E entón, claro, para eles é algo que ni siquiera ven como un delito, é algo normal para eles, porque España é nuestra, ven como algo normal que, bueno, pues veñen as grandes fortunas que son as nosas, e nos financian o partido, e nosotros les damos, a través do Boletín Oficial do Estado, pues as adjudicacións que corresponda, non? Para seguir mantendo esas oligarquías. Bueno, pois eso que entenden como algo normal, nun país democrático non pode ser normal. Entón, a min, permíteme tamén que diga que non se pode decir que estender o ventilador, todos son iguales. Entón, ponemos, como está agora de actualidade judicial, poñemos o caso dos ERES, que non ten nada que ver. Non hai ningún tema de financiación política no caso dos ERES. Do diñeiro que falas é diñeiro que cobraron personas con nomes e apellidos que recibiron prestacións por desemprego que mellor non tiñan que ter recibido, pero non é unha malversación de fondos dirixida ao financiamento de ningún partido. En todo caso, é unha mala xestión se se demostra tal cousa de fondos públicos e que se castigue, non? Decía Alba o tema do orixen do diñeiro. Efectivamente, o orixen do diñeiro é un elemento grave, porque estamos falando de un orixen delictivo do diñeiro. Pero non só eso, tamén a parte final do diñeiro é importante, porque Rajoy xa admiteu que cobrou un sobresueldo antes de ser ministro, mentre estaba na oposición. E podía facelo, porque naquele momento non era incompatible. Pero cando entra no goberno de vicepresidente con o señor Aznar, en ese momento xa é incompatible calquer outro tipo de sobresueldo, sean 5 euros ou 50 millóns de euros. Non só eso, ele era o ministro encargado de vixiar as incompatibilidades. Efectivamente, e o que dicen, o que demostran as probas policiais, insisto, non só os papeles de Bárcenas, sino as probas policiais, é que durante ese tempo Rajoy cobrou tamén un sobresueldo, que máis aló de que sea máis ou menos indecente a cantidad de dinheiro que cobre, non é incompatible, e, polo tanto, ilegal. E, por tanto, eso debe de aclaralo Rajoy cando chegue ao Congreso, non? A ver, o último. Non, remato por hora, iba a dicir outra cosa, pero digo despois. A ver, Ramón. Vamos a ver, aquí apelar ao neolítico, a época de Franco, decir que o PP o herdeiro do franquismo, etcétera, etcétera, me parece cando menos un argumento simple, cando non se poden utilizar outro tipo de argumentos.
E aquí non se trata de sacar o ventilador. Vamos a ver, aquí cando se falaba de que os partidos se financian da forma que se financia, eu creo que, insisto, o da hipocresía política en que xa está ben. Pero mellor será porque ti no teu grupo te financias de alguma maneira extraña. Filesa, Maresa, Time Sport, etcétera, cando Felipe González era presidente do goberno, onde hai xente encausada e xente culpable. Esas cosas foron condenadas, a xente estuvo na cárcel. E desde entonces, hasta hoxe, o Partido Socialista aprendeu esa lección. E Felipe González dimiteu? Non, non dimiteu. Eso significa que... Xa non era presidente cando saleu a sentencia. Eso significa que Rajoy tiña que dimitir? Pois non o sei, eso habrá que esperar a ver o que ten que suceder. O que pasa é que a esquerda ten a costumbre, a mala costumbre, de cuestionar sempre unha vitoria política sin precedentes como a do Partido Popular. E iso é así. E a vitoria do Partido Popular e que Rajoy sea presidente do goberno é unha cuestión lexítima 100% porque ganou as eleccións fai moi poquinho tempo. Outra cousa é que ahora outra cousa, González, sí, me lembro perfectamente. Me lembro perfectamente. Na esquerda o cuestionamento de vitorias electorais. Pero a victoria de Zapatero no 2004, con toda o rollo do 11M que si fora urdido por Rubalcaba. Pero que cando estaba Aznar se cuestionaba a súa presidencia de goberno. Rajoy, agora mesmo, que leva 2 anos gobernando, creo que ainda non. 2 anos. Eu non cuestiono a legitimidade do goberno de Rajoy. E que se está cuestionando. A ver, deixa de falar a Ramón, a ver. Se está cuestionando continuamente a súa legitimidade como presidente do goberno, me parece canto menos unha frivolidade. En canto aos 48 millóns que pode ter Barzas, que poden ser 50, que poden ser 60, que non se sabe aínda o que hai, pois habrá que mirar a origen dos cartos. E se as fixo que apague. E se ten que caer calquer membro do goberno, sea quen sexa, porque de verdad está comprobado de que cobrou de forma irregular, pois terá que caer. Pero non temos que ter ningún tipo de problema neso. A cuestión é a utilización política que se está facendo por parte da esquerda, neste caso, e do resto de grupos políticos, de grupos políticos. Esperanza Aguirre deixou moi clara a súa posición. É que deixou moi clara a súa posición. Pedro Jota tampouco é moi esquerdoso. Pedro Jota é un periodista e como bo periodista que pois a súa misión é destapar o que crea que ten que destapar, independentemente que sea da parte do goberno ou que a parte da oposición. Non se achaques á esquerda cosas que fai Pedro Jota e máis Esperanza. Pero o argumento non é o argumento non é ese. A ver, que remata Ramón. Pedro Jota fixo o seu traballo igual que fixo antes o país, porque ao fin e ao cabo a única diferencia, ou as poucas diferencias que había, era que un eran en blanco e negro os papéis e despois eran en color, e pouco máis. O que pasa que foi suficientemente inteligente para darlle o formato que lle dou, e me parece ben, lexítimo, e vendeu seguro que moitísimos periódicos, que boa falta lle fai ás empresas que se dedican a edicións periodísticas. Pero o fondo da cuestión, insisto, non é eso. Está moi ben de que os partidos políticos utilicen isto como arma arrojadiza contra un partido político que está facendo exactamente o mesmo que o resto. Insisto, o está facendo exactamente o mesmo. Pero que dices? Oye, teño 30 segundos para cada un. A ver, remata Ramón e 30 segundos. Que teño que ir a publicidade. Conversencia non ten unha sentencia de 5,1 millóns de euros. Eso que se sabe. Pois terá que ir a cárcel quen teña que ir. Pero o mensaxe que quero transmitir e que creo que hai que interpretar é o que faga que apaga. Chámese PP, PSOE, Esquerda Unida, chámese como se chame. O que faga que apague. Pero que non podemos seguir caendo en este país na mesma situación que estamos agora mesmo, donde se está dando a situación, ti mañana vas paseando por a calle e ao final a xente que di que todos son iguales. E iso é así. E iso está na sociedade, e iso está na rúa. E de quen depende cambiar esa situación? Desde logo depende cambiar a situación de todos, dos que gobernan e dos que non. E desde logo a actuación de Rubalcaba, sabendo a trayectoria de Rubalcaba, non é a máis exemplar para dar, valga a redundancia, exemplo. Non é a máis exemplar. Desde logo non é a máis exemplar. Ti saberás por qué, ti non che cae ben. Cando foi vicepresidente nos casos que foi e cando estuvo, pois como estuvo. Quero dicir, como estuvo? Pois no goberno de Felipe González, onde estuvo, por exemplo, o caso de Filesa, Malesa, ou o caso ou os Eres de Andalucía, ou o caso dos GAL, por exemplo. Quero dicir que non, é que todos teñen... Non hai que un neolítico, pero o teu neolítico vale, non vale, está ben. Entón o meu tamén vale. O que pasa é que o que para ti non vale para min. Sí, claro. Entón, se ti me vas con argumentos do neolítico, eu te que ir a un poquinho antes, ou mellor dito despois do neolítico. Quero dicir, que as actuacións partidarias, as actuacións partidarias e partidistas non son tan distintas
no color azul e no color vermello. Non son tan distintas. E o que interprete eso, e o que intente manipular eso, e o que intente derivar o debate a outras cuestións, está facendo hipocresía política. E iso eu teño moi claro. E haberá un antes e un despois. Haberá un antes e un despois desta cuestión. E do caso Bárcenas ou PP, ou como querades chamarlle. A mí me dá exactamente igual que se chame caso PP que Bárcenas. O problema é que o PP ten un problema grande e ten que solucionalo. E vai haber, e remato xa, e vai haber un antes e un despois desto. Estupendo. E iso vai a servir, por compensar. Eso espero que sirva, e esperamos, e creo que estamos aquí deberíamos pensar que debería servir para que de unha vez por todas a financiación dos partidos políticos, insisto, se faga con luz e taquígrafos, como se fai en Estados Unidos ou noutros países do mundo. 30 segundos cada un, que temos que ir a publicidade, Simplemente, a verdad que estábamos falando ao principio de facer un programa máis veraniego e el trouxo a parte humorística, ¿no? Porque, sinceramente, decir que isto é unha batalla da esquerda contra Rajoy, non, é unha batalla da extrema dereita con Rajoy, é dicir, é unha batalla dentro da propia... Hombre, me parece máis que evidente, vendo as portadas do Mundo, cal é o objetivo e cal é a batalla que está librando o PP. A realidade é que o Partido Socialista iba a pedir unha moción de censura co apoio do resto dos grupos da Cámara. Non vexo que sea a ultradereita, que non sei cal é a ultradereita, porque que se vai no Parlamento Español non hai ultradereita. E a motivación é que o presidente non comparece no Parlamento cando ten que comparecer, pero parece mentira. Perfecto, aí estou de acordo. O Partido Socialista e a oposición vense forzados a facer eso. Sí, señor, estou de acordo. Porque quen incumple coas normas democráticas lógicas nun Estado de Dereito é o señor Rajoy, que casualmente é presidente do goberno. Pero que o error de Rajoy precisamente foi ese, non comparecer cando tiña que comparecer. Comparecer forzado. Está mal o que fai a oposición? Hombre, non, por favor. As cousas son como son. Se Rajoy se equivoca, quen acerta son os contrarios. Non faledes saber porque non nos entende. E estaba na quenda Alba. Non podes afirmar unha cousa e a contraria. Non podes afirmar unha cousa e a contraria. Xavier, Alba. 20 segundos, que non teño tempo. Para min non pode ser que eu creo que por onde vai o discurso do PP ahora é, bueno, como isto nos salta e nos salta toda a porquería, ahora o que vamos a facer é legalizalo. Entón, facer un financiamento dos partidos donde todo vala, donde todos nos podan financiar, pero se xa legal. Entón, que Fomentos e Construcciones e Contratas nos teñan a nómina, pero que iso se xa legal. E para min esa non é a solución. Para min a solución é retirar ese tipo de financiamento dos partidos e facer outro tipo de campañas. Fagamos campañas sin envíos masivos de papeletas, que a xente colla papeleta ali e que digamos, a publicidade sexa publicidade institucional na tele para todos igual e acabouse a merenda de negros. A ver, Xavier, 20 segundos. No, eu quería decir que me resulta moi gracioso que agora, despois estaba intentando decir antes que Bárcenas pois foi un gran personaxe do PP, un responsable importante do PP, e agora de repente, cando se empezan a descubrir todas as cousas, agora salen todos de PP en tromba, empezando por Madeiros de Cospedal e acabando por Rajoy, no medio cantos queiras poñer, salen todos en tromba. Ai, que malo é Bárcenas que nos robou. No? E digo eu, vamos a ver, se roubou da Caixa 48 millóns de euros e non se enteraron, canto había? Canto había? Cantos miles de millóns de euros había para que 48 non se notara? Non, sabes que pasa? Que non é así. Eses 48 millóns de euros, e máis que haberá, que están a nombre de Bárcenas, non son de Bárcenas, son la caja B del PP, que non pode poñer no epígrafe da conta, non pode poñer caja B del PP porque é ilegal. Entón ten que haber alguén que poña ali o seu nombre en vez de poñer caja B. E quen paga o nombre? Pois o tesorero, que peso está. A ver, Ramón. Eso é o caso. Esa afirmación Ramón, que estás facendo. Non lle pos ningún presuntamente por aí no medio, No, é igual. É tan evidente que calquera ciudadano ve. A ver, Ramón. Como decías antes, estamos en familia e da igual poñer presuntamente que non presuntamente, pero a cuestión é que habrá que demostrar que eso é así, que decir, afirmar que esas 48 millóns, X millóns de euros que están na Caixa, eso é heavy, que é a Caixa B, que é a Caixa B do PP. Afirmar eso me parece unha frivolidade. Roubar 48 millóns de euros e que non se note, xa ten que ver, Bueno, hai o caixón ten que estar ben cheo, Depende da habilidade de cada un. De todos os xeitos, o origen das cartas... Perdón, e outra cosa máis curiosa. Rouba 48 millóns da Caixa e resulta que nadie yo reclama. Porque, vamos a ver, se a ti na tua empresa che rouba un empleado, o que sea, ti que fas? Reclamarlle o que che rouba. E resulta que estes rouballes, o tesoreiro rouballes 48 millóns de euros e están, bueno, tranquilo, por SMS, non te pongas nervioso que estamos haciendo lo que podemos.
Pero no SMS tiña que poñer devolve os cartos, cabrón. Ou non? A ver, Ramón. É que as cousas non... A lógica- A pouca, Xavier. A lógica non desde logo non... A ver, Ramón, non vamos a ver, explica. a ver, Este quere publicidade. Era o Por favor. alcume, ele está usando o alcume Sí, dele, bueno, era A Luis. lógica non... As dúas cousas. A lógica, desde logo, non aparece por ningún lado neste caso, nin en outros, porque, bueno, ao final, o que hai que mirar é porque se chega a esta situación. Para moi concretamente, moi breve. Decir que os 40 e pico millóns de euros son a caixa B do PP, eso é moi serio. E quero dicir, eso habrá que demostrarlo. Non se pode decir... Pois da caixa A non saliron. Non, Agarda, nin Xavier. da caixa A, nin da caixa B, nin da caixa. Me Son dá as exactamente igual. Habrá que A ver... non saliron. Habrá que ver... Agarda. Tampouco son a habrá B, que- entón hai Agarda, unha Xavier caixa- Carro, unha vou caixa- escuchar o micro, que non paras, hoxe, que non paras, a ver. Logo non me interrumpía, dice que non me interrumpía nada. Dicía él. É que é un programa de verán. Pero, exacto. Pero, primeiro, habrá que saber cal é o orixe. Segundo, habrá que saber Negrísimo. cal era o destino. E terceiro, habrá que saber quenes eran os, entre comillas, beneficiarios desos 48 millóns de euros. Bueno, esos algúns xa dixeron, Polo tanto, esas cuestións son, cando menos, Fío frívolas. Cabanillas, Dito eso, Iturgaiz... Dito ver, eso, que o 20 PP ten, segundos, que que teño o PP ten un problema clarísimo, moi grande, que ten que resolverlo e non sabe como, tamén, clarísimo. Que se equivocou Mariano Rajoy non comparecendo cando tiña que comparecer e si facelo forzado pola oposición, clarísimo. E incluso Feijóo, que estou de acordo contigo, aparecen que estou de esos acordo papeles contigo. ao financiamento de Galicia. Que estou de acordo contigo en que hai que cambiar a forma de financiamento dos partidos políticos. Eu creo que esa é a verdadeira clave. Esa é a verdadeira clave. Bueno, E mentras non solucionemos eso, estaremos falando desto agora do PP e ao mellor dentro de X meses, semanas ou anos, estamos falando de outro partido que gobernou en tal sitio, da mesma situación. E ao final non cambiou absolutamente nada. Quedámonos aí, temos que facer a pausa para a publicidade, que esgotamos xa moito tempo e temos outras cuestións que abordar, así que facemos pequeno descanso, collemos folgos, facemos as paces, non fai falta, porque non pasa nada, e volvemos de contado co faladoiro.